O prazo que manexa o Executivo rianxeiro pasa porque a adquisición do Pazo de Rianxiño se faga efectiva tras a Semana Santa. No pleno do pasado mes aprobouse a contratación dunha operación de crédito para dispoñer dos fondos necesarios para a compra do inmoble. Esta mesma semana a Corporación deu o visto bo para realizar a transacción, pola que o Pazo pasará a ser de titularidade municipal. Tan só falta que a orde relixiosa propietaria do mesmo aporte a documentación requirida, un trámite que se completará nos próximos días. Neste último pleno demos conta xa do último trámite administrativo que resta antes da sinatura xa oficial en notaría da compra do Pazo de Rianxiño. Uns días antes asinábamos co Banco Sabadell xa a concesión definitiva do empréstimo que fan o Concello de Rianxo, xa obran, por tanto, no noso poder o capital necesario para afrontar esta compra e no pleno demos visto bon a adquisición. Ábrese un pequeno período duns días onde se lle vai requerir unha documentación ás monxas propietarias do Pazo para que se ratifiquen na opción de compra tomada. Con ela xa se fixo un primeiro achegamento para fixar arredor do 22-23 de abril xa a compra definitiva, co que a partir desas datas, antes de que acabe este mes, o Pazo de Rianxiño formará parte do patrimonio municipal e, polo tanto, será un pouco a punta de lanza dos equipamentos sociais que temos previsto poñer ali. Unha vez adquirido, o Concello iniciará os traballos de acondicionamento e dotación do edificio e tamén da parcela para adecualo ás necesidades dun centro de día. Comeza o traballo tamén fino e duro, por outra parte, de buscar a mellor fórmula de xestión economicamente sostible tamén para o Concello e para o propio desenvolvemento do centro de día e tamén esa unidade de Alzheimer que temos previsto situar nese mesmo espacio aproveitando a existencia dunhas instalacións amplas e ben dotadas.